É que atopome super canso de todas as materias, sobre todo da literatura de lingua castelán. Certo, a profe debe pensar que non temos outra cousa que facer. Xa, é moita carga de traballo só por parte dunha materia. Xulia, quen é ese home que anda a berrar por ti? Que home? Ese de aí. Non mo podo creer. É o tal Mateo este que vos dixen que me falaba e non coñecía.